Sede benvidos a Carballo e sede benvidas á 8ª gala anual do movimento Vilas en Flor. En primeiro lugar, quero saudar e agradecer aos organizadores, a Fundación Juana de Vega, a Asociación de Viveiristas do Noroeste e a Asociación Galega de Empresas de Xardinaría a elección do noso concello como sede desta magnífica gala. Agradecer, como non, a presencia da Conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, e dos representantes dos 41 concellos galegos que optamos nesta edición a algunha das flores de honra. Benvida, conselleira, alcaldes, alcaldesas, concelleiros e concelleiras e técnicas. Este evento é unha clara demostración da importancia da coordinación entre o traballo político e técnico. Sen o traballo do persoal de medio ambiente dos concellos non sería posible o avance cara a un territorio máis sostible. Sodes vós as que insistides na necesidade de implementar programas dirixidos a algo tan importante como é a educación ambiental e a concienciación cidadá no cuidado e no respeto dos espazos verdes da nosa contorna. En definitiva, cuidar espazos colectivos que son de todas, que todos podemos desfrutar e que todos temos a obriga de respectar. E porque falamos de espazos colectivos e compartidos, é imprescindible repensar o modelo de vilas e de cidades. Das decisións que adoptemos, que temos responsabilidades políticas e de xestión, dependerá a calidade de vida e mesmo a saúde das nosas veciñas e veciños. Desas decisións dependerá o futuro das nosas fillas e dos fillos e das fillos e dos seus fillos. En Carballo somos plenamente conscientes diso e por iso levamos anos apostando por un modelo de vila que sitúa as persoas como centro da xestión municipal, por políticas comprometidas con un futuro máis sostible e pola procura dun espazo público de calidade que pivote sobre unha infraestructura verde que funcione como axente xerador de biodiversidade. Palabras ben bonitas, verdade? Que seguramente todos os que estamos aquí compartimos. Mas na política, os feitos deben acompañar sempre as palabras para que estas teñan realmente valor. En esa liña, enmárcase o proxecto de rede de xardíns do Concello de Carballo, que se asenta sobre 3 piares básicos: a revalorización e a rexeneración das zonas verdes urbanas, a conexión con vegetación arbórea autóctona entre zonas verdes da área urbana, estendendo esa conexión máis aló do límite urbano con sendas ciclopeonís, e tamén a renaturalización e o fomento da biodiversidade, apostando por especies autóctonas, resilientes e con baixo consumo de auga. E non son só palabras, son realidades perceptibles e transformadoras que mudan o espazo colectivo, facendo da nosa vila un bo lugar para vivir, máis verde e a vanguarda da loita contra o cambio climático. Un servizo público que reforza tamén o noso compromiso social a través da contratación dun centro especial de emprego, que, por certo, está facendo un magnífico traballo. Grazas polo vosso traballo. As administracións, a todos os niveis e cada unha dentro do marco das súas competencias e responsabilidades, temos a obriga de dar pasos firmes e constantes orientados a coidar do noso patrimonio natural, a medio de políticas reais de sostenibilidade ambiental. Mellorar a vida das persoas e garantir o futuro deben ser as premisas. Só temos un planeta, só temos unha terra. E como un gran fai graneiro e unha erva campoleiro, non debemos facer de menos o traballo de moitos concellos por mellorar o seu espazo urbano e así, ao tempo, mellorar a vida dos veciños e das veciñas. Precisamente, o que temos que facer é poñelo en valor e espallar a mensaxe de que é innegociable apostar pola mellora e a potenciación dos espacios verdes nas vilas e cidades, por unha xestión sostible e, sobre todo, por algo moi importante, como é a educación e a concienciación sobre a necesidade de coidar o noso entorno. Por iso son tan importantes eventos como os de hoxe, nos que se premian a concellos como os vosos, como o noso, que sitúan, como dixen antes, as persoas no centro da xestión municipal, concellos que apostan por un espazo público de calidade, e que están absolutamente comprometidos con un futuro máis sostible. Todo se pode resumir nunha frase: mellorar a vida das persoas. Ese debe ser o modelo. Din que non falan as plantas, di o verso da gran Rosalía de Castro, pero á vista está que falan, e ademais falan moito e ben. Sodes, sorte a todos, nesta e a todas na entrega das flores de honra, desfrutade da gala e de novo sede benvidos sempre en Carballo. Moitísimas grazas.